Eu acórdome da posguerra de todo, que pasámoslo moi mal, que non había nada que comer. Non había a comer diñeiro non había que comprar, mandábamos a San Cristóbal nunha burra a comprar o pan e había unha cola con máis de que a carretera. Acórdome perfectamente da primeira quinta que chamaron, que tamén foi un tío meu á guerra, que eu tiña 7 anos entonces. Había moito medo, sacaban os homes e matábanos. Ai, moito medo, si, acórdome eu que don Eulogio, que era o farmacéutico, escondíase detrás das cortinas ali naquela galería, e se sentía un ruido de noite, xa, bueno, todo o mundo temblaba. Antes de vir para aquí xa iba cas ovellas, xa iba cas vacas, xa facía, conforme servíamos para algo, pois xa había que traballar. Que o meu pai e a miña mãe tuveron 12 fillos, fixes ben. Criámonos 9, ainda vivimos 7, na casa. Eu facía todo, desde fregar os platos hasta todo o que podía, todo, son os 12 anos. Despois aprendín ali a facer de comer, que les gustaballe moito comer ben, comían pouco, pero gustaballe a comida moi ben feita. Pois toda a vida hasta que morreron, eu me fixen cargo delas, xa eu lle fixen panteón, xa eu lle comprei as caixas para que as enterraran, xa eu lle fixen todo. Si, eu despois tiña que marchar, porque a mí xa non me podían dar ningún duro, nada. Entonces, ela tiña boas amistades, e todas me axudaron. Tú non podes marchar, tú non as podes deixar, hasta uns primos que tiña na Coruña. E todas me axudaron, uns regalaronme manteles, puxen unha casa de comidas. Tiña a xente así. Eu xa che digo, eu daba as miñas comidas, eu podía estar na cama tranquila, veñan uns mozos que mellor mataran unha lebre co coche, ou tiñan que antoxarase comer uns polos, cualquier cousa. E chamábanme, e eu levantábame e iballe facer a comida. Primeiro puño o meu capital ali, a min costoume tanto isto, pero despois antes sobre aquilo, eu se tiña algo para gastar, quería comprar algo, pois xa gastaba, pero o capital non lle tocaba. Eu tuve unha señora que me levaba para Venezuela entonces, que estaba en Venezuela tamén. Eu cando elas non me podían, xa vin que estaba a cousa mal, eu decidín, dixen, eu marcho para a miña filla moza como a min. Eu ganamos a vida, van todos emigran, pois eu tamén vou a Suiza, onde sea, a Alemania, onde sea. Pero non me deixaron marchar. Pois nada, que eu que non podía, elas, claro, os pobres, claro, que facían sin min, que elas non podían, que eran moi maiores. Unha morreu de 96 anos, a outra si morreu nova, pero aquela morreu de 96 anos. E non había nada, nin pañales, nin había nada. Unha non me deu traballo, pero outra orinábaseme na cama, bueno. Todos os trapos eran poucos, todo era pouco. Eu dixenlle despois á miña filla, ai, por Dios, aí baúles, as sábanas que se rompan, métemas aí, non tires nada, porque fai todo falta. Despois xa, gracias a Dios, non. Despois cuidei os meus pais, despois cuidei moito xente maior, eu servía para cuidar a xente maior. Eu non fixen ningún curso, pero tiña máis xeito que teño moitas facéndoos, e así. Eu tuve moito con quen casarme, pero a miña filla non quería que me casara tampouco. E por algúns homes que tuven pena, porque tuven homes moi competentes, que non eran así un cualquera. Toda a vida criei xa lle digo, deixaba con elas e eu marchaba a lavar tinas de roupa ao barco, ao lavadeiro, porque non había agua. E ela quedaba con elas, eu estaba deseando de terminar para volver a ver se a rapaza lle pasara algo, se choraba ou se non lle... Bueno, eu pasei para criada. Ai, non, eu nunca fui de vacacións na miña vida. E despois fui a Brasil, eu estuve no Brasil. As miñas irmás pagaron o pasaxe, estuve 3 meses no Brasil. E fun por aí, conozco Vigo, conozco por aí eses sitios. Agora, mira que eu xa estou aquí soliña porque teño que estar, pero se fai solín das algo, que as muletas é algo. E non tes con quen falar, non hai un alma. A soledade é horrible, por Dios, de non ter con quen falar. Ainda vais aí á huerta, pero xa non son capaz de fazer nada, non. Non me gustan as ciudades, gustanme pouco. Porque a vida que facemos nos pueblos, na ciudade é outra vida, porque hai que andar cada un o seu e a súa hora correndo sempre. É que non, é que hai máis vagancia. É que andamos máis ao noso aire.